Entón, aquí a Susana pideme que do libro, que caralho vou falar eu do libro, se non entendo nada casi, que falara do mar. Bueno, eu o que vou facer un pouquiño é combinar uns ditos que hai aquí coa vida un pouco do mar. Eu vou empezar así. É que non sei nin como é isto, porque isto é de Manuel Rivas, ti vos que é que é isto? É unha cita. Eso, a 9 de mañana a los... Bueno, pois unha cita de Manuel Rivas que pon aquí Susana. Así vou empezar eu o relato do mar. Meu amor enténdese como o mar, ese fillo da puta, o meu amor. Bueno, pois eso, un pouco, cando eu era pequeno, era o que oía na casa sempre. Dicía aí a miña nai a meu pai: Juan, de onde ves? Pois veño da Dorna. Pois a puta Dorna me cago na cola, vas a ter que escoller, ou a Dorna ou eu. Ele sempre iba a Dorna. Quedouse con miña nai tamén, pero sempre iba a Dorna. Es un pouco... é o noso mar. Supoño que aquí hai outro máis da Rosa, na súa casa, e dende Lienzo se vivía así. Hai unha cousa, a Argentina, se os vagalumes lucen na terra, no mar temos os fungos. Pode parecer de menor interese, pero en efeito óptico resulta enfeitizante. Séculos circulou por toda a orbe a lenda do mar da Ardora. A auga brillaba en azul ou verde durante a noite. Que era? Un monstro, maxia, un aviso dos deuses, un veneno perigoso para os peixes. Ora é unha palabra moi difícil de pronunciar para mí. Simples efeito da bioluminiscencia. Aí, pero todo o romanticismo que pode ter isto. Isto, efectivamente, pode ser un monstro cando estás fora de rumbo, cando non sabes fixamente onde está. A mí é que me aconteceu. E de repente, pois, sabedes o que é a ardentía do mar ou o cardume? É como se colleras así coa man a agua do mar, a levantas na noite e parece como esta lámpara, empeza a arriar luz. Ese arriar luz, sí. Aquí é. Non, sí, que é o vocabulario. Vale. Empeza, alumbra igual, e vai o barco desplazándose, e na súa estela, pois é igual que isto alumbra. Nunha noite escura, sobre todo se está nublado, aí é cando máis destaca. Por os efectos do alumbrado que hai público todos alrededor das rías e das costas, a seguir ao medio do mar, onde non estea a contaminación de luces, para ver eso. E, bueno, pode parecer un monstro no medio da noite, sobre todo cando estás un poquinho desobicado. Agora vos conta que vos sitúe ali no medio do Monte das Quintas ou por aquí, sin un compás, sin as estrelas, todo nublado, é unha noite escura. Vos guiades, tenderos que guiarvos a nós, pásanos igual no mar algunhas veces. Antiguamente pasábamos máis veces. E de repente hai un foco de luz, e eso sí que pesa moito, Ahora, na maioría das veces é romanticismo, é bonitísimo, todo depende a que leves a bordo do bar. Todo hai que dizer. Sí, non sabe. É así, pero é ese efecto. Téndelo, eu non sei, eu que vi moitísimas veces, pero é que nunca me canso de verlo. Eu ainda o vin este ano. Hai veces que vou a propósito a miralo, hai certas datas que se ve con moita máis forza. E é unha cousa que, por moito que vos falen, aquí está bastante ben descrito o que é a Agustín. Porque ten por un lado o tema do amor, a noiva, e ten por outro lado o tema do mar, con un navío, que neste caso vai ser unha Dorna. Eu escribín o libro querendo contarvos unha historia dunha travesía polo mar, nunha Dorna, e esa travesía ao mesmo tempo é unha historia de amor, porque os tripulantes da Dorna son unha parella. As Dornas teñen que ir habitualmente tripuladas por 2 persoas. Entón, neste caso, as 2 persoas que van tamén viven unha relación no camiño da viaxe. E entón, o libro todo é a viaxe, e se vai contando aquí que teña pouco. Misturei 2 mundos, o das Dornas na Arousa, da navegación tradicional, e o que di el que non entende do mundo adiante. Aí están, pois, os libros que lín.
Todo iso sempre me gustou moitísimo, o mundo das crónicas, dos navegantes, de Colombo, de Vasco da Gama, de Vascamiña, toda esta xente que viaxou a América, que viaxou polo Atlántico, hasta que buscaron o camiño para chegar á India, e entón, pois, aí está misturado, por unha banda, historias do mar, que teñen que ver con eses señores e coas viaxes atlánticas, e, por outro lado, as historias pequenas da ría. Eu digo que hai un mar de altura e un mar de baixura. O mar de baixura é a navegación tradicional, e nas rías galegas, e o mar de altura sería a navegación transatlántica, que é na que están eses cronistas e nesas historias. De uns hai mitos e lendas e contos, e dos daqui máis cerca roubeilles a lingua. Aprendina con eles, máis ou menos, desde que traballo na Arousa, desde que empecé a facer o curso, descubrín un mundo lingüístico e cultural que eu non coñecía, porque xa dicía Xavier, son do roxo, son de terra dentro. Eu do mar sabía o que eran as praias, íbamos ao Terrón, íbamos a Sinas, si temos ido a Cortegada algunha vez, de pequenos, porque os meus pais son de Vila García, pero a costa e a costa turística, pero que o mar eu non tiña nin idea do que era. Cando cheguei a Arousa a traballar, a dar clase, cando desaparecín por esta zona, porque fui a vivir para lá, e foi cando deixei de vir aquí a baile e a gimnasia e vivía todo. Bueno, cheguei ao instituto no que traballaba e nos primeiros días un dos meus compañeros me dixo: tens que facer o curso de Dorna, só vas vivir aquí. Se eu fago o curso de Dorna sin problema, non tal. E despois preguntei: mira, que é unha Dorna? Porque tampouco sabía moi ben o que era. Cando me dixeron que era un barco, a mí xa me entrou un pouco máis de repelús, porque a mí o mar sempre me deu moito medo, e me sigue dando. Sí, ves? Sempre teño medo a dar quilla arriba. E, bueno, fixen o curso de Dorna nese verán. Aquí foi cando coñecín a toda a xente da Escola de Navegación Tradicional. Aprendín o que era unha Dorna, aprendín a navegar. Cadroume moi ben ese ano, porque ese ano estaban faltos de, bueno, non sei se de monitores de xente ou de simplemente de compañía. E daquela a asociación facía unha actividade para a Dirección Xeral de Xuventude, que eran unhas travesías en barcos grandes polas rías. A ría de Sagres está na punta de Ajiño, e, bueno, aí é unha zona moi rochosa, e hai un carreiriño. Os carreiriños son os espazos por onde pode, as canles por onde non hai cons, non hai pedras, se pode pasar unha embarcación según o calado que teña. Pois pasar polo carreiro de Sagres para ir hacia Corrubede, hacia Muros, para min foi impresionante. E todo iso, bueno, naveguei un ano, navegamos outro, fun aprendendo a falar como a eles, aínda que non o faga sempre como nos sucedendo. Ao principio, a ver, son padreares. Cando empecé a navegar, por exemplo, estábamos ben na Dorna e dicía: ai, ten cuidado que aí ven o vento. E eu miraba para os párrafos. Se aí ven o vento, aí ven un ventino, ti, a ver, ou soltas pota ou casca tal, que ven un refacho. Non o ves ben? Miraba e non via ver nada. Hoxe en día vexo vir o vento, porque eu estaba feita mirando nas árbores, claro, como facemos aquí. A mí se non me abanea a árbore, eu que sei onde ven o vento. Pois polo mar vese, pero non o veía. E ao mesmo tempo, vaise quedar o vento. A min ese me tardei en aprendela, Tase quedando o vento. E o vento quedaba, se que decía, estes levarán toda a vida no mar, non se enteran de nada, porque aquí o que non hai vento ningún, non se quedou. O vento non se quedou aquí, porque quedarse o vento é irse o vento, non é quedarse aquí para vivir. Ti riste, pero riste de mí non. Todo ese tipo de expresións fonas aprendendo, pero fonas aprendendo, e eu creo que isto é importante, navegando, vivindo, pois o mundo do mar, que é certo que eles son mariñeiros e o viven para traballar, non só tamén para pasar ben, como podo facer eu, pero si é certo que isto non aprendimos en un libro, nin en unha guía, nin en un dicionario. Aprendímoslo facendo. Algúnas eran normas polveiras para que seguían.
cair os polvos. A ría. Os polvos, sí. Non o pulpo. Non o pulpo. Depois non sabemos onde lle cambian o nome ao peixe. Entón, trouxemos polvos. Trouxemos uns polviños que van ser o premio simplemente para que vai acertando as palabras que eu vou preguntar. Eu vou... Vale, non? Non. É un couso. É un couso. O couso é outra cousa moi importante. Pois hasta que es Unha mulher. Non. non. Tampouco. Rosa é cabo, pero non é ese A cabo. mula. Ostaja tampouco. Outra vez. Outra vez tampouco. Dijo la Evo. Un empleo para que usamos para unila desde aquí hasta o puño e que non se nos arrugue. Isto ten que ver con respecto ao vento. A posición da nave entre o través e a empopada. Ostar. Non. Unha vez. Non. Si entre o través e a empopada é outra cousa. Rosa. Non, tampouco. Tampouco. Outra vez. Meu. Aí ven. Aí ven o vento. Aí ven o vento.